Belén camiña e unha nena ocupada fermos en canto a ela San Xosé acompaña. Chegaron a Belén. A todos. Con motivo do remate do primeiro trimestre e do inicio das vacacións de Nadal, imos tratar de pasar un momento divertido antes de ir a clase e coller as notas. Quen chama a miña porta, quen a porta me chama, somos Xosé e María que pedimos pousada. Se traen cartos que entren e se non que se vayan, cartos non traerei máis que un real de prata. Por un amor que morreu, están as rúas moladas de tanto como choveu, están as nubes chorando por un... Iso son poucos cartos, pídano noutra parte. San Xosé se apenaba, María o consolaba. Non te apenes, Xosé, non te apenes.